Que podemos plantar nestas épocas do ano e como facelo? Tendo en conta que xa pasamos principio de primavera, que é moito máis frío e que deberían desaparecer as xeadas, as baixas temperaturas, pois podemos empezar a poñer pimentos, tomates, fabas, xudías. Por exemplo, ata agora podíamos xa ter posto o repolo, porque o repolo é moito máis forte. Por exemplo, as leitugas é algo que podes poñer a temporal. Abril pechouse cun novo curso de dinamización nos hortos do Paseo do Río Rato, organizado pola Deputación de Lugo. Dende o día 15 ata o 29 de abril, máis dunha dúcia de persoas recibiron un curso semanal. Charlas e demostracións como esta onde, ademais de plantar pementos, aprenderon un pouco o uso da ferramenta, como utilizala, que é o máis propicio para cada traballo, empezar a labrar un pouquiño a terra. E o seguinte pois, foi un pouco falar de abonos, de sustratos, de a temporada en que é bon utilizar cada cousa. Ahora que xa labramos a terra, que xa utilizamos os abonos e todo isto, queda plantar. Entón, nada, falar un pouquiño de que é o máis propicio ahora que nos adentramos no mes de maio, como facelo, como aproveitar o máximo posible o terreo. Cada día son máis os interesados en participar nestes cursos dirixidos aos usuarios e usuarias dos hortos urbanos co fin de asegurar o bo mantemento destes espazos e fomentar o interese pola agricultura ecolóxica. Cada día está aparecendo demanda de xente. É dicir, neste momento hai un importante grupo que está todos os días nos hortos. É previsible que inmediato se faga outra adjudicación de hortos para que podan seguir ampliando e xa a información que temos é que xa hai demanda de máis xente para poder participar. Estas accións formativas seguirán, sempre cando o tempo o permita, tendo a súa continuidade ao longo de cada mes, traendo todas as particularidades dos cultivos da época.